E a semana vindeira comezamos os estudos de campo. Vaise facer unha limpeza primeiro de nada desas dúas parcelas, a semana que ven, para poder estudar en máis profundidade cantos vehículos poden acoller, como facemos exactamente as entradas e que proxecto precisan para que no derradeiro trimestre deste ano, entre outubro, novembro, decembro, podan estar estes dous aparcamentos xa en servizo e dando servizo, sobre todo, a esa zona leste da cidade que se está, sobre todo, va a ter un cambio moi grande, tanto con estas parcelas como con a obra que estamos facendo en Loureiro Crespo para conectar coa Avenida de Lugo. Nosa intención é que a parcela da Parda, ou a parcela de Entrevías, teña conexión coa rúa Tomás y Balín. Probablemente Peonil. Probablemente non, seguro, prácticamente que Peonil. Todo indica que no peor dos casos, estaríamos falando dunha senda Peonil de 300 metros, no caso de que fose máis longa. Pero, bueno, hai que facer eses estudos, hai que estudar o proxecto e estas cifras que os poden ver.